e a dolor. Creo que aquí hai un desafío de reconstruir postrimerías, porque hai máis textos neste libro que eu penso que están relacionados con postrimerías, pero dado que ela non rematou ese libro, temos que tentar ver que man dispersou postrimerías. Eu creo que é Murguía, porque, diríamos, empeza a dar a coñecer poemas soltos, sin decir que forman parte dun libro que Rosalía estaba preparando, sobre todo isto na segunda edición de Nas orillas del Sar en 1909, que é onde Murguía introduce máis textos, e ademais introduce algúns textos intentando modificar, diríamos, o sentido da obra, de feito. Naturalmente, como está na nota, poñemos aí o que presentamos, e como isto remato, que creo que me estou poñendo en conferencia, o que presentamos non deben ser entendido como refugallos, como restos marxinais do labor poético rosaliano. Son pezas moi importantes para coñecer o proceso de creación e de difusión da obra de Rosalía. De creación, por que? Digo rapidamente, explico por qué. Porque nós nos manuscritos temos a Rosalía que corrixe os seus textos, ou que os corrixe ela, ou vemos outra man que corrixe os seus textos, que é a man de Murguía. Isto non un libro impreso non podemos ver. En un manuscrito, sí. Vemos como hai alteracións que ás veces son moi significativas. Por exemplo, o motivo da sombra aparece correxido, fantasma, pavoroso, a sombra, aparece aí o motivo da sombra, que é un dos motivos máis interesantes da obra rosaliana. Podemos albiscar como nace ese motivo. Digo, por tanto, o proceso de creación, porque nas edicións que se fixeron ata agora non se recollen estes elementos de corrección, incluso se omiten versos que están nos orixinais, e tamén no proceso de difusión, polo que antes decía, porque aparece a man mediadora de Manuel Murguía. Cada vez temos máis elementos para poder valorar ata que punto e en que consistiu a intervención de Manuel Murguía. En ese sentido, para rematar, é moi importante o texto que publicamos en Apéndice, que debemos a pericia investigadora de Diego Rodríguez, da Fundación Barrié, que é unha carta inédita de Murguía a Rosalía, na que se introducen elementos moi interesantes de tipo literario. De Murguía lle suxire a ela que escriba un poema, dalle o tema, dalle a forma. Isto nos axuda a entender cal é a relación intelectual entre eles, como Murguía quere editar a Rosalía certas cousas, e como finalmente Rosalía non fai caso. É dicir, que tamén vemos que Rosalía, a pesar de que Murguía tiña un gran interés en ditarlle o que tiña que escribir e como, Rosalía tiña os seus propios criterios, porque neste caso, convidamos, porque a carta é moi interesante e o estudo que fai Diego é moi iluminador sobre isto, vemos tamén que Rosalía tiña os seus, felizmente creo, tiña os seus propios criterios. E xa me estendí demasiado, señores presidentes, en fin, creo que resumiría así o contigo e o interese da obra. Despois das palabras de Enrique Monteagudo sobre o volume que el preparou, ninguén debería dicir máis, pero, bueno, como teño máis anos que el, que casi cando el nacía eu estaba facendo unha edición de Las orillas del Sar, onde don Manuel Murguía non só tuvo unha intervención importante, senón que manipulou ideolóxicamente a Rosalía de Castro. Hoxe xa é un tópico decilo na crítica rosaliana, pero, bueno, cando se cotexan a primeira edición de Las orillas del Sar, 1884, edición da que é responsable só en parte Rosalía, porque no ano 84 a saúde de Rosalía está xa moi quebrantada, polo tanto hai que supoñer que quen tivo esa intervención que é moi importante entre o editor e o autor, a autora neste caso moi doente, foi Manuel Murguía. Así pois, tamén hai que ver con moita cautela a primeira edición,
pero desde logo a segunda edición é bastante distinta. Os poemas que se reproducen da primeira, con levísimas modificacións, pero hai unha, é o verso 80 do poema Santa Escolástica, en que Murguía faille decir a Rosalía sobre cuestións teolóxicas, sobre a existencia de Deus, concretamente, algo que no verso de Rosalía exactamente non está así. E logo introduce poemas que, como apunta Enrique Monteagudo, xa poden ser dese libro que estaba preparando postrimerías, poemas que os introduce de tal maneira que un deles figura como o primeiro, como se fose o prólogo, e logo aparece un final que tamén ten que ver coa actitude ante o feito religioso da propia Rosalía, que é o Murguía que está tratando de que Rosalía, que xa era unha santa para o conxunto de Galicia, apareza tamén como unha muller un pouco convencional ante unha cousa como é o feito religioso, é dicir, a crenza no decálogo católico no sentido máis tradicional. Eu creo que dixen ao principio que este libro ten achegas aparentemente pequenas, pero moitas delas bastante significativas. Xa o feito que destacou Monteagudo de que as fillas de Rosalía de Castro, un día de xullo de 1885, cando morre Rosalía en Padrón, queimen por indicación da súa nai os manuscritos, a obra literaria que tiña nos seus caixóns, nas súas carpetas, xa é un feito penoso. É dicir, a crítica literaria nunca terá vaguas para chorar un acontecemento como ese. Trátese de Rosalía de Castro, trátese de quen se trate, pero tratándose de Rosalía de Castro moito máis. Logo, por se fose pouco, aínda que isto non afecta a obra poética de Rosalía, Murguía foi o responsable directo e concreto de que desapareceran moitas cartas. Sabido é, e como non o puntualizou, non porque non o saiba naturalmente, é porque tampouco procede dicilo na edición deste libro, e poucas semanas despois de morta Rosalía, unha revista da colectividade galega da Habana anuncia que se van publicar as cartas que recibiu don José de Lermida e Castro de Rosalía de Castro. Don José de Lermida e Castro era curmán de Rosalía. Polo tanto, aí Rosalía tiña un confidente, pero non por curmán, porque un curmán ou un irmán ou o pai ou a nai pode ser xente moi convencional e quizáis non é o destinatario que a min me interesa para as miñas cartas. O que pasa que, ademais de curmán, ou máis aínda que ser curmán, era un libre pensador. Un libre pensador a quen lle podía facer revelacións Rosalía de Castro que a outra persoa, fose ou non curmán, non faría. Cando esa publicación anuncia que está a punto de imprimirse o conxunto deste epistolario, move os fíos que ten en Cuba Manuel Murguía, e non só non se publican, e que senón, desde aquela, nin siquiera Neira Vilas, que era unha formiga intelixente, enténdanse moi ben o sustantivo e o adxetivo, que non deixou elemento que tivese que ver con Galicia, non digamos con Rosalía, por investigar, e non atopou o rastro desas cartas, o que quere decir que probablemente esas cartas foron queimadas, foron destruídas. Eu non teño a esperanza de que aparezan, eu que sei, no fogar dun tataraneto de algún galego. Eu xa perdín esa esperanza. Hai un artigo de Marina Mayoral sobre este asunto, que ilumina sobre este baleiro da bibliografía galega. Así pois, como decía Enrique Monteagudo, para o estudoso, sobre todo filólogo dun determinado poema, ter o manuscrito do autor é moi importante. Aquí non hai poemas que aporten grandes novidades para facer
a crítica da poesía rosaliana, pero hai fragmentos, hai versos, hai poemas incompletos que, aínda non pasando desta entidade de fragmento ou de 3, 4, 5 versos soltos, iluminan determinado poema impreso. Asistimos ao proceso de creación, e neste sentido, isto que parece pouco é moito. Claro, a ver se algún día encontramos manuscritos nunca publicados con grandes poemas de Rosalía de Castro. É moi probable que non vaya a ser así. Haberá que ir facendo o labor tamén de formiga intelixente que fixo Enrique Monteagudo, peregrinando por varios museos municipais ou non municipais de Galicia, ás veces petando na porta dun determinado fogar. Eu creo que aínda van a aparecer non grandes textos, pero sí algúns como os que aquí se publican, que en todo caso, tratándose de Rosalía, non achegarán nada que cambie a nosa percepción sobre o poeta Rosalía de Castro, pero que complemente o que sabemos sobre o poeta en galego, sobre o poeta en castelán, sobre o poeta folclórico, se me permite, o de cantares gallegos, e sobre o poeta de outras características, o de Follas Novas. Sobre o poeta folclórico aquí hai moito material, porque Rosalía resulta que transcribiu moitos cantares galegos, así titulou logo o seu libro, fose en Padrón, fose en Santiago, fose donde fose. Algúns dos textos aquí publicados son textos que aparecen glosados en cantares gallegos, outros non, pero iso quere decir que ela estaba moi implicada sempre neste caso, por indicación de don Manuel Murguía, na recolleita da poesía popular da tradición oral. Eu, para terminar, e como hai aquí periodistas o suficientemente indiscretos, voume dirixir a eles. Existe en Santiago de Compostela, Santiago de Galicia, unha casa dunha familia. Eu non sei que casa é nin que familia é. Hai persoas que eu trato, que eu coñezo desde hai máis de 20 anos, que saben de que casa e de que familia se trata. Nesa casa existe un original inédito de Rosalía de Castro, que non é un poema de 10 versos, nin de 20, nin de 30. Probablemente o libro de que falan todos os biógrafos, Historia de mi abuelo. Eu non sei que facer, si secuestrar esa familia, si asaltar esa casa, en nome da filoloxía, en nome do ben común e do patrimonio nacional literario galego. Bueno, son medidas que hoxe, a lei Mordaza e tal, non sei se teríamos problemas. Pero, en todo caso, está ben que empece a espallarse esta noticia, a ver si algún dos indiscretos periodistas, é capaz de bater no peito desas persoas para que se decaten que quizáis o día que elas desaparezan virá alguén que se atopará ali con uns papéis, pero que poden ser 100 folios, ou 120, ou 130, non é un folio, nin 2, nin 3, e desaparezan para sempre. Home, eu non lles vou dicir a esta familia, porque estamos educados no estándar da propiedade privada. Eu non lles vou dicir a esta familia que lean a Marx o que é o ben público e o ben común, pero en todo caso esta familia debería saber que, entre outras cousas, porque corremos o risco de que cando eles desaparezan se perda ese texto, ese amplo texto para sempre, de que en todo caso aquí está o ben común, aquí está a literatura galega, aquí está a cultura galega, aquí está a cultura universal, porque esa obra, non porque sexa de Rosalía, pero precisamente porque é de Rosalía de Castro, non debería perderse. Se cadra dentro de 3, 4, 5 anos, se algún indiscreto periodista ten éxito, cunha coedición por parte da Fundación Gabriel de la Maz e por parte da Real Academia Galega, aínda que eu non sexa presidente dentro de 2, de 3, de 4 anos,
a mí gustaríame decir unhas palabras de alegría, unhas palabras de alborozo e botar os foguetes que hai que botar o día que se publique ese libro. Gracias a todos. Esa agora... Postrimerías perdón. aquí. Alguna pregunta? No, decía... Ahora as preguntas. No, si de postrimerías hai un anaco na academia, decías. Sí, é que o parado sale que justamente deste libro, digamos, o papel onde se di concretamente del tomo inédito Postrimerías está aquí na academia, que levaba uns anos xa, ademais, aquí na academia. Os outros que hai soltos podemos conxeturar que están relacionados con Postrimerías porque non están nas orillas del Sar, que saiu moi pouco antes de que Rosalía morrese, e teñen un aire, un ton moi similar. Se vedes aí no libro poemas que se titulan como Desolación, por exemplo, están claramente na liña de Postrimerías, pero concretamente o manuscrito que a propia man de Rosalía pon del